A presidenta da Deputación inaugurou esta mañá a exposición Rompe, xoga en igualdade, unha mostra que ten como fin denunciar todas as injustizas que ten que vivir a día de hoxe a muller na sociedade actual, unha mostra que loita pola igualdade. Mulleres que estamos aquí para decir que non, que a casa non é o noso territorio. O noso territorio é o mundo. O noso territorio é calqueira actividade que nós, as mulleres, decidamos facer. Mulleres, que estamos aquí para decir que non, nós non imos permitir que a prostitución se entenda como algo natural, que existiu dende o principio dos tempos. Non, que os corpos das mulleres non é mercancía. Mulleres, que estamos aquí para decir que nós exiximos algo tan xusto como cobrar o mesmo polo mesmo traballo. Nesta exposición, as artistas da mesma, Isabel Blanco e Irene Silva, tratan de amosar as situacións de desigualdade, violencia e discriminación que sofren as mulleres ao longo da súa vida e dende o momento no que nacen, unha discriminación que se plasma a través de 18 paneis e vitrinas e coa Barbie como protagonista. Bueno, eu falaba na miña intervención de que isto é como escribir unha historia, non? O canle da poesía visual supón contar unha historia con moi poucas verbas, incluso ás veces sin verbas, non? E iso é o que quisimos facer aquí, contar a historia das mulleres, a historia de sempre, a historia das nosas vidas, a historia de discriminación, da violencia sistemática, da simetría sistemática, e o contamos poéticamente, non? Aínda así, a crudeza desta historia está aí, é certo que está aí, pero contamos dende esta canle de escribir unha historia con poesía, e iso é o que queremos contar. Pois realmente o que hai que agardar é que hai que darlle visibilidade, o que está visible e a veces non o percibimos para poder reaccionar, e ahora mismo é unha necesidade que está aí o de evidenciar o evidente para poder xogar en igualdade e romper. Unha mostra que Carmela Silva cualificou de vanguardista, rompedora e provocadora, unha mostra que non deixará a ninguén indiferente e que poderán visitar ata 8 de abril no vestíbulo do Pazo Provincial. A partir do 8 de abril, esta mostra itinerante pasará por todos os concellos da provincia que o desexen e soliciten.